Na fraga ceimosa da nosa terra alenta un latexo de misterio e maxia. Entre as sombras avesías da anoitecida buliga unha cándida luzada, o asexo dos seres do agocho e o crepúsculo, dos ritos de noitébregos agoiros. Amosade, pois, a fasquía da vosa presenza neste postremo requirimento e abride as portas do alén á descuberta do segredo. Esperta ánima aquedada do máis alá, no frémito do maxín, e móstranos a fonda cerna de raigame das nosas lendas vivas. Entre as historias lendarias de Galicia, conservamos algunhas de transmisión popular, aínda que xa bastante esnaquizadas e das que apenas quedan vestixios entre as escasas persoas que as lembran. Son moitas as lendas que están desaparecendo nesta xeración que estamos vivindo. Moitas persoas maiores marchan deste mundo levando consigo un patrimonio inmaterial xa irrecuperable. Hoxe descubriremos unha desas historias lendarias ambientada no século XIX no concello de Castro Caldelas, na provincia de Ourense, durante as guerras carlistas que tiveron como escenario principal todo o norte de España. Un sacerdote e un guerreiro carlista que teñen en común unha gran causa que defender. As serras de San Mamede e a Queixa vanse descolgando ata as fonduras do río Sil, deixando sobre as lombeiras das súas abas un espallamento de aldeas e recantos de indescritible beleza. Castro Caldelas sobrancea o río e a montaña, os insondables desniveis dos seus caborcos e os altos cumes das nevadas invernías. O ser humano deixou a súa traza dende a máis remota historia con megálitos de eterno descanso nas maxestosas cimeiras dos seus montes, os gravados rupestres que decoran moitas das rochas das alturas e os castros galaicos que deron nome mesmo á propia vila, herdanza directa dos nosos ancestros que nos falan coa nosa propia voz e palabra. Mosteiros e fortalezas dirixiron a riqueza destas terras, abrindo o paso ás revoltas irmandiñas que saciaron a súa sede vingativa nas amuradas paredes e baluartes que defendían os asoballadores señoríos. O lume purificador dos fachós mantén vivo cada ano as tradicións centenarias que uniron nunha soa voz e forza este pobo para escorrentar ora enfermidade, ora inxustiza. Chegamos a Castro Caldelas, un dos enclaves máis fermosos e espectaculares de toda a Ribeira Sacra sobre os canóns do río Sil. E estamos aquí porque moitas vilas e cidades e moitos lugares de Galicia contan coas súas propias historias que nos falan dende as súas orixes lendarias ata relatos de acontecementos históricos ou anecdóticos da vida cotiá dos seus habitantes. Castro Caldelas ten xa na súa propia denominación dúas palabras que fan referencia á súa orixe histórica castrexa, como castro, e ás augas termais a que aluden a palabra Caldelas, como sucede en moitos outros lugares e topónimos de Galicia. O Concello de Castro Caldelas, e concretamente a súa parroquia de Pedrouzos, É o lugar onde se desenvolve a lenda que nos ocupa nesta ocasión. Unha lenda que está a medio camiño entre as pertencentes ao anecdotario popular e as históricas, porque, por un lado, nárranos un acontecemento que se desenvolve durante a vida cotiá dos seus habitantes, pero por outro, é unha lenda situada nos acontecementos das guerras carlistas que tiveron lugar durante o século XIX. Estamos na aldea da Pousa, na parroquia de Pedrouzos, dentro do concello de Castro Caldelas. Os feitos teñen como protagonista a un crego e a un fuxido carlista. No remanso silente da floresta, contempla o sereno crego o apracible devalar de rezos da súa vida. O outro protagonista da nosa historia é un combatente carlista que foxe polos bosques perseguido polas tropas da coroa. Perseguido polo fragoso arboredo, foxe a valmontes da cabalo do vento, escapando do medo á captura. O carlista leva consigo unha maleta chea de diñeiro destinado á loita pola súa causa e que agocha nun lugar concreto do bosque para impedir que caíse en mans dos seus perseguidores. Entre a follaxe do souto, atopa o soterrado escondedoiro, onde ocultar o segredo da súa misión. Cando o carlista se estaba recuperando da súa fuxida, albiscou a presenza dun crego no que viu a oportunidade para poder refuxiarse dos seus perseguidores. Na fuxida ao desespero, a ramaxe vai abríndose ao seu paso á procura dun agocho e un respiro ao carón do remanso das mainas augas dun regato. Entre o verde acubillo do bosque, o fuxido descobre a fasquía do seu seguro abeiro e protección naquel apostólico aliado. En Galicia, fundamentalmente a Igrexa achegouse ao bando carlista, por tanto, deulle protección, deulle acobillo. O elemento, digamos, discordante sería, visto desde un punto de vista histórico real, sería o tesouro, porque non é ou non coñecemos pola historia que fose habitual que os carlistas fosen cargados de maletas con tesouro, non? Non era o habitual. Hai un amparo ao carlismo, é dicir, probablemente de 100 relatos que puidéramos recoller sobre o carlismo, a impresión que se transmite é de que non eran mala xente, senón de que tiñan, digamos, algunha boa intención. Eso pasa porque seguramente os cregos da época, a gran maioría, difundirían desde o púlpito precisamente esas supostas bondades, non? O carlismo e a Igrexa estiveron estreitamente relacionados e apoiados mutuamente durante as distintas contendas que tiveron lugar ao longo do século XIX. Durante o primeiro terzo do século XIX, O rei Fernando VII casou e enviuvou tres veces consecutivas, todas elas sin descendencia consolidada. Ante esta situación, o rei designará como sucesor ao seu irmán Carlos María Isidro. En 1830, o rei Fernando contrae matrimonio por cuarta vez coa súa sobriña María Cristina de Borbón, quen queda embarazada, e Fernando VII, para preservar a súa sucesión real, promulga a chamada Pragmática Sanción, que restablecía a antiga tradición española de herdar o reino o fillo ou filla maior do matrimonio, abolindo así a chamada Lei Sálica, importada polos Borbóns de Francia, que só permitía reinar aos homes e nunca ás mulleres. Esta decisión impediu que o seu irmán Carlos María Isidro puidese optar a reinar como sucesor de Fernando VII, logo do nacemento do que foi a súa única filla herdeira, Isabel. Cando morre Fernando VII en 1833, a súa filla e futura raíña Isabel II ía cumprir os 3 anos de idade. O infante Carlos, desafiando a pragmática sanción, autoproclámase rei dende o seu exilio de Portugal, en contra da lexitimidade da filla de Fernando VII, e fai un chamamento ao exército para iniciar a rebelión. A súa causa foi apoiada pola parte máis conservadora da sociedade española daquela época, englobando os denominados apostólicos, resentidos contra o defunto Fernando por non ter reinstaurado a Inquisición, os católicos tradicionalistas e, sobre todo, polos sectores antiliberais. O soldado carlista pídelle agocho na casa ao sacerdote durante o tempo que lle permita volver a fuxir novamente con maior seguridade. E pideu pousada na casa do cura e o cura deulle pousada. Baixo a acollida e protección do seu apoio sacerdotal, agocha o escapado o seu fuxir baixo o seguro do fogar parroquial. Este viaxeiro, este carlista, desapareceu e o cura non soupo máis del. Vivir nun constante existir fuxidío é o destino do carlista que loita por unha causa que vai máis alá da súa propia vida. Aos poucos días ou ao pouco tempo chegoulle unha carta, que era precisamente deste señor que lle contaba que estaba preso nunha cadea. No repouso do seu desacougo, chega a misteriosa nova dunha persoal encomenda. Dende o cárcere, o combatente carlista escribíralle unha carta ao cura solicitándolle cartos a cambio de revelarlle o lugar exacto onde el agochara a maleta con todo aquel diñeiro. Este detalle desvélanos a relación que existía entre estas dúas organizacións, a carlista e a Igrexa, de cara á súa loita por unha histórica causa común. Prisioneiro do seu destino, redacta dende a cela o secreto mandado da súa misión. A continuación, o cura envioulle ao carlista os cartos que este lle solicitara dende o cárcere. E o carlista, á súa vez, volveu de novo a escribirlle ao cura desvelándolle onde agochara a maleta con todos os cartos que el transportaba. En determinado lugar, non moi lonxe da súa casa, debaixo dun castiñeiro, había un tesouro. No profundo agocho da fraga, agarda a devecida recompensa da confianza, non dando pouso ao traballo de sacar á luz o prezado tesouro tan gardado. O tesouro é básico, o tesouro é a ilusión da vida humana, non? O tesouro, por outro lado, o tesouro é de ouro e o ouro representa o sol. É dicir, que tamén hai aquí un elemento astral importantísimo. O sol é o gran tesouro. Pa as sociedades agrícolas, pa as sociedades gandeiras tradicionais, non hai nada máis adorable que o sol. Da vida, medran as plantas, os animais crían, as persoas melloran incluso de saúde se a teñen mala. Por tanto, o tesouro non deixa de ser o elemento simbólico que reproduce entre os mortais ese poder do sol. E o tesouro, por outra parte, é unha solución para a vida, unha solución, unha ilusión que solucionaría a vida de calquera mortal, faríao diferente do resto dos do entorno, por tanto, de algunha maneira, achegaríao á divinidade. Ese é o valor do tesouro. A confianza do carlismo, representado neste combatente fuxido que pide acollida, esta confianza nos sacerdotes da Igrexa está aquí perfectamente expresada a través da revelación do gran segredo que agocha o carlista e que só lle vai revelar a este crego. Estamos falando do carlismo nunha época de goberno político liberal. Era, digamos, un poder político vestido, digamos, axudado pola Igrexa, porque evidentemente a Igrexa nin a xerarquía da Igrexa eran liberais, máis ben todo o contrario, non? No País Vasco, en xeral, no norte, Navarra, etc., os focos do carlismo foron importantísimos, non? De feito, incluso chegaron a controlar territorio, a xestionar territorio, digamos, políticamente, non? O conflito de sucesión que tivo lugar trala morte de Fernando VII provocou que durante o século XIX se desenvolvesen tres guerras civís en España chamadas Guerras Carlistas. A primeira principiou tralo falecemento do monarca en 1833 e durou 7 anos coa derrota do carlismo. Os seus escenarios máis relevantes abrangueron o norte de España dende o País Vasco ata Cataluña e País Valenciano. O derrotado pretendente ao trono don Carlos abdica no seu fillo, que toma o nome de Carlos VI, quen comeza a chamada Segunda Guerra Carlista, que transcorrerá entre 1846 e 1849, principalmente en Cataluña. Trala súa derrota, a liña sucesoria foi pasando ata chegar en 1868 a un sobriño seu proclamado como Carlos VII. Durante os seguintes anos vivíronse o destronamento da raíña Isabel II, a monarquía de Amadeo de Saboia e a posterior Primeira República de 1873. Vendo perigar a restauración monárquica en España, o pretendente Carlos inicia unha nova sublevación bélica, a Terceira Guerra Carlista, entre 1872 e 1876, rematando coa súa derrota e fuxida a Francia. O carlismo seguiu vixente durante o século XX ata a actualidade, xa convertido en partido político sen renunciar ás súas históricas reivindicacións monárquicas ao trono de España. Dicíalle o carlista na carta que as gardase na súa casa, que o que atopase que o gardase na súa casa, e que se algún día volvía xa o compensaría, pero que se non podía volver porque morría ou porque o mataban, podía quedarse con todo o que había nas maletas. Livián resulta o peso da fortuna, camiñando con lizgairo paso pro seguro da morada. Descoñecemos o destino final da maleta con todo aquel diñeiro que o cura desenterrara. A lenda popular dinos, maliciosamente, que a partir dese momento o cura fíxose moi rico e desapareceu con todo aquel diñeiro. Mais nós podemos supoñer, a partir dos datos históricos que vimos desvelando durante este programa, que o destino final da maleta con todo o seu contido foi aquela causa común que compartían tanto o cura como o carlista. Descansa a pesada carga baixo atenta mirada, pensando no destino que ha de ter aquel legado dunha causa. E eu quero supoñer que lle deu algo ao sacristán. Cando se nos abre a arca da fortuna, será a man da fe ou da cobiza a que terme da nosa última elección. E aquí fechamos esta fermosa historia do carlismo. Galicia, como puideron comprobar, ten historia propia, moi rica, profunda e valiosa. Foron moitos anos, moitos séculos de esquecemento de todo este patrimonio oral, un patrimonio que, ademais, se non o evitamos, quizáis teña tamén o seu tempo contado. Ata un vindeiro programa.